Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi boa noite, saludos a todo o mundo, que tal? Un luns máis, aquí estamos, un luns máis sumando de tres, que contentiños estamos hoxe, que contentiños está un que vai aparecer nun ratiño por aquí, pero a quen sí teño que saludar xa é a Milito, que tal? Boa noite. Moi boas noites, Darío, boa noite a todo o mundo. Pois sí, a verdade que hoxe o arenteirista que non este contento sería unha cousa moi extraña. Vimos de filmar unha semana, pois a verdade que sobresaliente, non ten outro calificativo, 7 de 9 puntos posibles, así que pois un luns que pinta pois moi ben e programiña cargado de cousas que o mellor, bueno, temos vos aí unha sorpresiña, a ver se aparece aí un convidado especial, un colaborador, que hoxe estamos poucos, e como se suele decir, pariu a boa. Así que nada, au parenteiro sen máis dilación, vamos a darlle. Pois exactamente, por aquí desfilarán grandes persoaxes da vila esta Seguro. noite. Con que queres empezar entonces, Milito? Pois, Contanos. bueno, como irán, bueno, Podemos facer breve dime. resumen do programa, non? Falaremos dese puntiño Sí. do miércoles, recordamos o partido aplazado como un Espiñedo, puntiño 1-1, Arenteiro Baracaldo tablas no marcador, adiantouse o Arenteiro, pero foi quen de empatar nunha xogada de balón parado o Baracaldo. Falaremos deses 3 puntazos sacados en Barcelona, deses 3 puntazos sacados a domicilio ante todo un Barça B, que é certo que este ano pois non está na situación do ano pasado, pero é o Barça B. E nada, 2-3 ali en Barcelona o domingo a mañá, onte pola mañá, eso tamén o comentaremos. Comentaremos o próximo partido, se está este sábado en Espiñedo, sábado de Entroido. E nada, falaremos tamén das novas da semana, dos resultados da base e todo eso que se coce aí ao final do programa. Bueno, imos comezar un pouco polo final, non? Porque así tamén vamos dando tempo a esas posibles incorporacións. E vamos a empezar un pouco polos resultados do Promesas e tamén do equipo femenino, se che parece, despois xa entramos en materia Veña, adiante. con todo o Arenteiro. Empezamos un pouco polo último que solemos facer. Falando do Arenteiro Promesas, bueno, se me quere cargar que teño aquí o tiña en formato, bueno, igualmente non me fai falta porque o Arenteiro Promesas perdeu este fin de semana, por desgracia, na casa, rival directo como era o do Maio, e o equipo de Mar pois perdeu por 1-2. Ponse en serios problemas, leva unha xeira que a verdade que non é a desexada, e bueno, tiña un partido crucial na Uceira e non o deu sacado adiante. Eu non o puiden ver, a verdade, que anduve un pouco pachuchiño este fin de semana, non, apenas aí, a verdade, por así decirlo. E despois o femenino, pois tiña tamén un choque directo, pero nesta vez na parte alta da clasificación contra o ata ahora actual líder. E, bueno, pois as rapazas conseguiron sacar un punto dunha visita moi complexa que mantén intactas as aspiracións do equipo feminino, xa que, bueno, con 2 partidos menos en relación ao clasificado, só teñen unha desventaxa de 4 puntos. Este fin de semana volven ter un partido clave, non? Directo contra creo que o Vilalonga B, me parece que
bueno, pois aí para tentar sobrepasalos e loitar por todo, porque a verdade é que está moi aberto, levámoslo dicindo todo o ano, esa competición, a verdade está que arde neses primeiros 5 postos, bueno, quitar unha vez máis as rapazas que se van un pouquiño o que foi nos outros equipos de categoría senior de Club Deportivo Arenteiro, Darío. Sí, unha mágoa ese resultado do Promesas. Outro día o Benres comentaba un compañero que tuve unha comida aquí en Vigo. Teño un compañero dali da zona moañesa entre Moañas e o Maio e comentábame, dillo os do Promesas que se preparen que o domingo vai o do Maio para ali. Pois Pois mira tú, derrota do Promesas que sí que conseguiu, empezou, bueno, unha mala xeira, pero despois enganchou varios partidos puntuando bastante, parecía que o equipo se iba para arriba e ao revés, non? Ahora cortou esa mala, o sea, esa boa racha e non dá levantado a cabeza, a ver si é quen Mar Barreiro de levantar eso. Esperemos que sí, sí, eu confío que sí. sí, agora mesmo están en postos de descenso. O problema é tamén, a parte do descenso, é os posibles arrastres que poida haber de preferente, que me parece que anda aí o Berín metido na queima en preferente. Entonces xa non tamén só é salir deses postos, non, senón un pouco intentar tamén buscar algo máis, pero bueno, é complexo. A verdade é que é o que falábamos ao principio de tempada, estaba lles costando moito arrancar, un equipo, pois, en teoría, preparado, non, para a segunda, non para a primeira, bueno, pois, aí están os rapaces dando todo, e o gallá, pois, que poidan sair dai, non, Darío? Sí, a ver, malo será, malas rachas pasámoslas, iba a decir pasámoslas todos, pero pasan a todos os equipos, quero dicir, non é... bueno, malo será, eu confío nesa remontada, quedanlle 2 3 meses moi intensos e de seguro que se encarrilan un par de partidos bons, volverá a xeira da victoria. Sí. Pois nada, dende aquí moito ánimo para ambos os equipos, en especial, pois, un pouco máis necesitado, non, ese Arenteiro Promesas, e nada, seguir adiante, que creo que ainda quedan, me parece que son 12 ou 13 partidos de Liga, e son moitos puntos en xogo, e moita tela que cortar, non? Sí, a ver. Eu estou confiante no equipo de Mar Barreiro. Eu estou confiante. Sí, non? Sí, eu me sinto. Hai que volver traelo por aquí. O sea, tivéchelo ano pasado, creo que a final de tempada, non? Non sei se fora despois do partido do ascenso, non me acordo moi ben exactamente cando fora, creo, ou antes, No, incluso. creo que foi antes, eu creo que foi Sí, antes. pode ser que fora antes. Bueno, pois nada, pois dende aquí tocado ambos os temas, así que vámonos poñer en materia de primeiro equipo masculino. Exactamente, pois metémoslle unha pequena intro e mandámoslle imos xa con eses resultados tanto do partido do Baracaldo como do partido, esos 3 puntazos cosechados en Barcelona. Vémonos agora. Perdí unha... Estamos juntos
tocamos en Madrid e non quixestes saber nada de mí. Ahora ben. Pois aquí estamos para falar desos dous partidos. Quédanos un ratiño para enfocar tanto o empate de Baracaldo como os 3 puntazos de Barcelona e nada, podemos empezar polo máis lonxevo no tempo, ese partido de Baracaldo. Sí, partido de entre semana, non? De mércores, un partido que a verdade que cando se puxera a data aí fai tempo, presaxábamos que o mellor nos iba a penalizar no sentido de que, bueno, ao final non é o mesmo xogar un sábado ou un domingo con mércoles ás 5 da tarde polo tema da afección, non? Da xente que puidera acudir a Espiñedo. E a verdade é que creo que xa o comentamos e eu penso que un pouco tamén nos viu ben deportivamente. De feito, en previa de partido preguntábamos a Javier, que estivemos ali en rolda de prensa, se quizáis evidentemente lle podía condicionar o equipo e bueno, pois el comentou que claro, unha semana típica con 3 partidos e que non casi non daba tempo a respirar, non? Entonces, bueno, ao final o Arenteiro pois tuvo unha boa medida aí, non? Facendo unha xornada de portas abertas, por así decilo. E a verdade é que non sei ti, porque, bueno, non estiveches no partido, evidentemente, por motivos evidentes que como a nosa audiencia sabe, ti non vives no Carballiño, e a verdade é que non sei se viches as imaxenes do cheo que estaba o campo. Vin as imaxenes e mandei ali un sustituto meu para que fixera acto de presencia, evidentemente, e xa rapidamente me enviou unha instantánea de como estaba o ambiente. Eu creo que non pasaron ni 5 minutos desde que empezara o partido. Mándame unha foto onde se vía todo bueno, pois, ao redor do campo todo cheo. O sea, eu sinceramente alucinei, porque pensei que iba a estar vacío o campo. Ben, é certo que eu comentaba que o campo iba a estar vacío, bueno, pois habería, non sei, 200 personas, 300 personas, como moito. Antes da campaña esa das entradas gratis, evidentemente se sabía que ao facer as entradas, os que poñen as entradas gratis, iba a haber máis xente, pero sinceramente nunca esperei que houvese esa cantidad de xente. Pensei que, bueno, que as entradas gratis habería un aforo pois normal, dun partido normal como se fora en fin de semana. Sí. Pero sorprendeume, non sei, que non sei, que a hora que ver o partido facíaseme moi complicado ver tanta xente, que parecía un partido destos de Copa, dos de antes, de todo o mundo apiñado alrededor da valla. É que paradóxica... Sí. Dime. No, digo, que me comentaban que na zona do bar había hasta 4 filas de personas e no alrededor do campo 2, 3 filas había. Sí, recordaba un pouco a esos partidos de final de tempada en segunda ref ou algún partido de Copa do Rei, donde, bueno, algún outro partido así da tempada pasada onde tamén sucedeu, que estabas incómodo, non? Por fora do que era o campo ali nos fondos e no lateral, e si que no bar tamén na cantina estaba cheo de xente. A grade de tribuna foi enchendo pouco a pouco hasta estar case repleta totalmente. Non sei se estaba reservada simplemente para socios e toda esa xente que sacou entrada evidentemente tiña que ir por porta 3, que supoño que sí, que a verdade que non o sei, pero creo que sí. E bueno, en líneas xerais, que nos desviamos un poquinho do tema con isto, pois eso, veuse, non sei, falaba, creo que era Roberto Carlos, o que estaba outro día ali da Radio Galega no Espiñedo, falaba de máis de 1.500 espectadores. Podería ser, bueno, perfectamente. Sí, entonces, bueno, unha entrada inesperada, pero moi boa, e paradóxicamente, pois casi a mellor da tempada. E bueno, con todo eso, pois estrenábamos ou víamos dúas caras novas no 11, non? Como eran a de Jack Diori e Jaume Cuellar. Dous xogadores que en principio veñen para ser moi importantes, que está se vendo que así é, porque despois, bueno, xa comentaremos
co tema do pospartido de Barcelona, tamén foron de inicio. E, bueno, a verdade é que unha primeira parte, unha posta en escena espectacular de Club Deportivo Arenteiro. Comentaba o propio Imanol de la Sota en roda de prensa que nesa primeira parte o Baracaldo non puido ser ese Baracaldo fiel ao seu estilo de defender hacia adiante, porque a verdade é que el comentaba moito, a verdade é que nos fai aprender os demais das palabras de Jardiel cando nota a ausencia de Diego García e recalcaba, non, que a figura de Diego García é moi importante para o Club Deportivo Arenteiro na hora de sacar eses balóns. Sí que é certo que nesa primeira parte, que contrariamente á maioría dos partidos na casa, a primeira parte pues, iniciou o Arenteiro defendendo a porta do marcador, que suele ser ao revés, e nada, pois a verdade é que unha primeira parte das que non se recorda, con moito corazón, o Arenteiro, con moi bo fútbol, chegaban as ocasións e, bueno, pois aí apareceu Baselga nesa primeira parte, outra vez, xa conseguía nese momento o seu tanto número 9 da tempada, nunha triangulación moi boa en banda entre Jordan, Jaume Cuellar e David Ferreiro, e a verdade é que daba a sensación nesa primeira parte de que o Arenteiro seguía buscando e podía topar o segundo gol. Non foi así e a verdade é que o Baracaldo mellorou bastante na segunda parte. Conseguiu o empate nese golpe franco que foi un pouco, non sei como ves tú, Darío, pero foi un pouquiño un pouco de erro en cadea, non? Eu creo que a quen menos se lle pode tachar de fallo ou de erro nesa acción é a Diego García, porque ao final aínda que entra polo palo do porteiro, pois é un balón ao área no que pasa por encima de moitas cabezas, no salto de Mangel non está acertado a despexar, e bueno, aí conseguía o empate o Baracaldo. Ata o final do partido, a verdade é que foi un partido moi bonito, de toma e daca, de alternativas por dous equipos, tivemos ambos ocasións para mover ese marcador, pero, bueno, ao final, por sorte ou por desgracia, según se mire, o Arenteiro colleitou un punto que nese momento pois non lle valía para ceder os postos de playoff, porque recordemos que era un partido de duelo directo, non? Cun punto de diferencia entre ambos na tabla clasificatoria, que se o Arenteiro lograra gañar os 3 puntos nese momento, pois subía hasta a terceira posición. Pero, bueno, a verdade é que visto, e sobre todo nesa última ocasión onde Jack intenta despexar e manda o balón ao pau, pois tamén te podes quedar satisfeito con ese punto. Preguntábase a Jardiel en roda de prensa posterior se o punto o veía como curto ou estaba satisfeito con el ou pensaba máis ben que se lle podían haber escapado os dous, e, bueno, pois a verdade é que facía unha valoración bastante, como decirlo, políticamente correcta, ainda que por dentro evidentemente el comentaba que ou creo que coidaba que se lle escapou a oportunidade máis como ve precidido o gol. Entonces, bueno, segundo partido da semana e a semana non pintaba mal, non, Darío? No, a ver, ben, é certo que, claro, facer agora análisis do punto se estamos satisfeitos ou non, sabendo o resultado do fin de semana, pois sempre un pouco condicionante. Claro. Se houvésemos perdido onte en Barcelona, pois igual se nos sabía menos o punto de Baracaldo, cando eu non me pude ver o partido, pero bueno, polo que comentades vos, polo que se comentou, pois non xogou mal o Arenteiro, foi prácticamente o dominador do partido, que o Baracaldo con media ocasión pois levou un puntiño, non? Bueno, a mí, pois todo o que sea puntuar nesta categoría pareceme bo, non vou a non conformarme con un punto, porque esta categoría ben sabemos que é moi complicado sumar, unha mágoa por ese dominio do Arenteiro, ese merecemento, pero bueno, polo menos cando non eres capaz de gañar, ben é un empate. Sí, totalmente. De feito, eso, dilo ti, é mellor conservar eso, sobre todo contra un rival directo, porque xa non era cuestión de perder 3 puntos, é que aínda por encima o teu rival directo alonxábase 3 máis, non? Entonces, creo que aínda que tivemos opcións de conseguir a victoria,
pois o empate ao final tampouco é malo del todo, pero é o que falas ti, tamén vendo e sabendo un pouco o que pasou o fin de semana. Se este fin de semana o resultado fora outro, o mellor pois estañaríamos un pouco máis eses puntos de Baracaldo. A verdade é que a min non sei que, evidentemente, non sei se viches o resumen ou viches algo do Sí, sí. partido, pero a verdade é que a min recoñecino e dixenllo en roda de prensa ou fora de micro, por así decirlo, a Imanol, que me pareceu un auténtico equipazo, un equipo moi intenso, onde teñen xogadores de calidad, e sí que rotou moito respecto ao 11 titular que ten, pero bueno, tendo 3 partidos como tivo tamén o Arenteiro, e vindo dun partido onde habían perdido na casa contra Andorra, xogando con menos durante moitísimos minutos, fixo unha rotación moi grande ese Imanol. E a verdade é que o equipo, pois, aínda que nesa primeira parte non estuvo moi fino, a verdade, casi non hai diferencia, por así decirlo, entre uns xogadores e outros no que se refiere ao bloque. Si que é certo que despois entrou Pablo Santiago, que é un xogador diferencial totalmente nesta, xa non digo no equipo vasco, senón na categoría. De feito, este fin de semana volveu a anotar, creo que xa son na tempada 10 ou 11 goles os que leva o extremo esquerdo do Baracaldo. Pois entran aínda por encima xogadores de refresco na segunda parte, xogadores titulares, e bueno, sí que é certo pois que eles tiveron as súas opcións, pero bueno, a min gustoume moito o partido do Arenteiro. Para min esta semana foi moi increchento, non? O partido de Tarazona quizás non foi o máis completo do Arenteiro nos últimos meses, e sobre todo en Espiñedo, pero bueno, a medida que foi avanzando a semana e que o mellor podíamos pensar que o equipo iba a decaer, pois creo que foi paulatinamente aumentando o nivel. E bueno, creo que está aí a puntiño de vir o colaborador, un dos colaboradores do Bar da Cantina, que está aí a preto de achegarse. Está Imos encadillando empezando. ahora mismo. Sí, creo que se está aí dando os últimos retoques, me parece, ca nosa compañeira de make-up, non? Podemos empezar un pouco cas notas, se queres, deste Venga, partido. venga. Entonces, bueno, para min o MVP non pode ser outro que David Ferreiro, que temos aí unha sorpresiña preparada, e o mellor, pois, se non é durante o programa, quizáis despois subimos vos algo ás redes. E creo que, bueno, para min o partido de Ferreiro do outro día, pois é sensacional. Asistencia no gol de Baselga, aínda que, bueno, peta nun xogador do Baracaldo antes de rematar a Baselga. Esa falta que intenta desde 30 largos metros, que non entra porque aínda non sabemos hoxe porque non entra, tocando o longueiro, engañando totalmente o arqueiro do Baracaldo, que consegue tocar o balón, creo que lle peta como na espalda e vaise fora. Pero creo que senón sería case o gol da tempada en primeira red. E logo, bueno, para esquecer, pois neste partido, pois non, a verdade é que non puxen a nadie, porque creo que ningún xogador, o meu modo de ver, estuvo tanto do Arenteiro como do equipo vasco. Non vin a ninguén que tuvera unha actuación moi nefasta, por así decirlo. Entonces, bueno, deixei por primeira vez este oco un pouco baleiro. No Incordio puxemos a Ecais Molina, o medio centro do Baracaldo, que me pareceu que en certos momentos da segunda parte impuxo moito a súa lei e controlou bastante ben ese centro do campo, onde o Arenteiro non daba progresado, non? Creo que fixo un traballo moi importante, aínda que ao mellor non tan visible como son os goles ou son as asistencias, un xogador que me parece moi interesante. E no Romerito, pois, se non me esquece a memoria, creo que puxemos un 7,5. Me parece unha posta en escena de Club Deportivo Arenteiro moi importante. Sí que é certo que condiciona un pouco a segunda parte para Jardiel, entendo, e despois o comentaba en rolda de prensa, o tema dos xogadores tocados, como eran Baselga e Enol, que fai ese doble cambio moi peretiño o sea, moi pouco de comezar ese segundo acto, pero creo que aí o equipo
como que baixou un pouco e ao mellor quedouse sen tantos recursos tácticos a hora de facer os trocos e demais, pero creo que en liñas xerais foi unha gran actuación do adestrador e do seu corpo técnico. E, bueno, esas son un pouquiño as miñas notas. Exactamente. Pois rapidamente damos a benvida a Carlos de Inglaterra. Como estamos? Como está você despois do vivido onte? Bueno, cuidado, non hai casi verbas para describir xa non só o partido, pero as emocións que se viviron ao longo do mesmo e constame porque estuve falando con xente que saliu ao pobo a diversos establecementos hosteleiros da zona e ao término do encontro había abrazos entre os clientes, había celebración, había vítores e isto non pasa todos os fines de semana. Entón, pois, victoria onte de Club Deportivo Arenteiro, pero bueno, vamos a falar, ou como xa estaba ata agora un pouco do vivido mércores, e eu quería destacar o que dixestes vos un pouco por encima, que vos viña seguindo de camiño ao piso, o entradón que houve un Espiñedo a pesar de ser as 5 da tarde, por moito que houvese as entradas de balde, e os socios e non socios, gatos, animais de diverso tipo puidesen entrar sin ter que rascar o bolsillo, pois a mí pareceume moi sorprendente esa entrada. E eu, por exemplo, na voz lín máis de 1.700 espectadores, que non me sorprende para nada, porque a tribuna tiña pinta de estar chea e os laterais había na zona de enfrente da tribuna estaba todo o perímetro cuberto e nos fondos había moita xente tamén. Entón, pois eso. Poucos equipos che poden meter esta cantidade de xente entre semana e ao final a masa social pois é algo do que estar moi orgulloso, penso. Sí, non, a Espiñedo estaba atigado outro día, totalmente. Pero totalmente. Bueno, moi benvido, Carlos, antes de nada. Eso mesmo, boas Darío, boas Milito, que día vivimos onte entre todos. Foi unha cousa espectacular, certamente. De auténticos tolos, totalmente. Exactamente. Bueno, pois se queres, Carlos, antes de falar do que pasou onte, podemos comentar as notas do partido de Baracaldo, que xa parece que nos esquecimos todos un pouco dese partido. Eso mesmo. Pois no MVP eu non vou ser moi original tampouco e vou estar de acordo con Milito. Penso que é unha grandísima noticia que Ferreiro volvese a mostrar este nivel, porque sí que me deu a sensación que este mes, e o mellor vos podes estar en desacordo, pero si botamos a mirada atrás e nos imos, por exemplo, ata Segovia, si recordáis, Ferreiro non foi da partida aquel día, o día que gañamos 1-2 ali, que non sabemos todavía porque, bueno, non trascendeu, obviamente, despois de sumar de 3, non sabíamos se Ferreiro estaba tocado ou foi unha decisión técnica, e despois nos partidos seguintes, nesa xeira un pouco negativa no País Vasco, comentábamos aquí no programa que Ferreiro, que o equipo sufría moito, e o termostato do sufrimento podíase prácticamente identificar en David Ferreiro, non? Que tiña que vir a recibir moi atrás, moi fora de posición, o centro do campo, incómodo, e eso notase en Club Deportivo Arenteiro, non? Si Ferreiro non está cómodo, o Arenteiro tende a sufrir. E o mércores a min dá a sensación que Ferreiro recupera o nivel ese que deu na primeira volta de xogador de élite para esta categoría e prácticamente gaña o partido el só, non? Quitando ese pequeno erro defensivo no gol. Entón, pois, o meu MVP é claro, é o craque de Baños de Molgas e a verdad que foi a mellor das noticias ver que o noso Ferre pois recuperaba a súa mellor versión e facía ese partidazo entre semana contra o Baracaldo. Para esquecer, penso que din a Enol pola tarde cando falábamos do asunto. Hoxe estuve lendo un pouco porque non, a verdade, a fin de semana non estuve atento ao que se
digamos, comunicaba polos diversos medios, e dicían que, ou comentábase que Jardiel tiña dúbida antes do partido contra o Barça B de certos xogadores da parcela ofensiva, non? Que Nol, tanto Nol como Baselga estaban tocados. E Nol, Baselga tiña molestias musculares, e Nol non sei moi ben que lle pasaba, non sei se xa estaba tocado entre semana ou realmente esa sustitución contra o Baracaldo foi a raíz dun golpe ou dunha pequena lesión, pero sí que me dá a sensación de que non fixo a súa mellor tarde, por eso o poño aquí para esquecer. Estalle costando un pouco adaptarse, non? Despois das baixas no mercado de inverno, especialmente a de Diego Gómez, está xogando un pouco fora de posición e non está dando esa versión, co mellor sí que vimos, por exemplo, por última vez contra o Andorra, cando marcou os 2 goles ali a comezos de xaneiro no Espiñeiro. Entón, pois bueno, está claro que non está en plenitudes físicas e por eso escollo a Enol por ter que escoller a alguén, pero non creo que sexa algo preocupante tampouco. Despois, para o tema de Incordio, pois teño que escoller o goleador da tarde do cuadro do Baracaldo, Urqui, ainda que non sei na ata se lle deron o gol a Urqui ou lle deron o gol o central que aparentemente rematou, ainda que eu creo que despois de ver a repetición pois non chega a tocar o coiro, pero sí que penso que Urqui nese extremo esquerdo pois foi do mellor do cuadro vasco e deunos máis dun quebradeiro de cabeza e sufrimos moito para defender o atacante de Baracaldo. E pois o Romerito, Jardiel, penso que lle din un 7, entón, pois eso, notable para o míster, que obviamente despois como dixo Darío antes, cando falaba dun pouco do análise desta semana, pois obviamente agora estamos considerando o partido de Baracaldo ca perspectiva que nos dá o triunfo en Barcelona, non? É o mesmo míster, despois do partido contra o Baraca, pois comentou que prefería quedarse co positivo, con sumar, con poñer en apretos a un equipo que viña en dinámica positiva, e penso que o Arenteiro fixo un partido moi digno, moi decente, o mellor en cada zona, despois, sobre todo, esa primeira parte deixamos dúdas, non? En termos de solvencia ou de viabilidade ou de sostenibilidade a longo plazo, pero contra o Baracaldo facemos penso un gran partido, quitando 2 ou 3 accións aisladas, e por eso lle dou un notable ao míster no partido do miércoles. Que nota entonces? Un 7. Pois nada, pois aí quedan, eu evidentemente non puiden ver o partido e, como se sabe aquí, non nos gusta poñer notas a exámenes que non vimos. Non sería a primeira vez tampouco. Nin a última. Non será a última. Non será a última, de seguro que sí. Pois, nada, non sei se queres comentar algo máis do partido de Baracaldo ou directamente pasamos xa a analizar ese domingo de misa estupendo que tuvemos onte. Sí, eu penso que pode quedar por... Bueno, un pouco a clasificación quedábamos no mesmo posto, non? Con 36 puntos. Sigamos mantendo... Bueno, igualábamos os equipos... quedábamos a un punto dos equipos con 37 puntos e seguíamos a 2 de distancia do mercado, non? Para destacar, e xa para terminar nese aspecto, os minutos no que levamos visto de temporada millores de Luís Fernández, en teoría a incorporación estrella no mercado invernal, creo que dispuxo de media horiña, máis ou menos, e penso que tuvo unha actuación moi importante, non? A punto incluso de marcar o segundo gol cun disparo desde fora da área que entre o porteiro visitante e o longueiro pois son capaces de rexeitar, e penso que con boas actuacións interpreto que é bo para que colle confianza, e como dixo Jardiel en rolda de prensa antes dese partido, como lle dixo a Milito,
pois a priori o 11 titular non iba a dar moita ou non iba a ter en conta o partido, os 3 partidos desta semana, pero sí que os cambios iba a haber unha proactividade, non, a facer cambios, e Jardiel, pois desde moi cedo, xa prácticamente no minuto 5 da segunda parte empezou a mover a árbore e saliron xogadores novos que aportaron moito, entón nese aspecto pois penso que hai moitas, que puderon sacar moitas conclusións positivas e o equipo puido preparar car mellores garantías o partido domingo. Pois sí. Exactamente. Totalmente de acordo. Pois nada, vamos entonces con esa victoriaza de onte. Non sei se queredes que meta intro dun minutiño ou pasamos xa directamente. Sí, dalle unha pequena intro. Pois veña, vamos alá con ese Fútbol Club Barcelona B2, Arenteiro 3. Veño de subir ao alto, que do alto vexo ben. Quero ver os meus amores, se falan con alguén. Para bailar veño eu, para cantar miña irmá, para tocar o pandeiro, viva quen o ten na man. Para bailar veño eu, para cantar miña irmá, para tocar o pandeiro, viva quen o ten na man. Veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar. Veño de bailar, veño de bailar. Pois aquí estamos ahora sí para falar dese xa non sei como chamarlle, desa épica que sucedeu onte en Barcelona. Xa antes de pasar ao resumo, un titular de cada un de vós do que pasou. A min sóbrame, eu cunha palabra chégame orgásmico, que non ten outra palabra. Sabía que... Non hai máis. É así, como di o gran tuiteiro de Club Deportivo Arenteiro. Pois eu para facer unha frase que me gusta moito, xa non me acordo onde a lin, pero sempre a suelo utilizar neste tipo de contextos, non? No que hai ese contraste entre o sufrimento durante o partido e despois digamos, a celebración ou ese gran momento despois do gol, pois teñome que quedar con tormento e éxtase. Sí, señor. Pois nada, veña. Milito, se nos queres fazer un pequeno resumen do acontecido onte en Barcelona. Como para facer un resumen desto, diches. Pois é o que queres que che conte, Darío, máis que o que vimos nas pantallas, é que non sei, para empezar, o equipo prácticamente similar ao do outro día, simplemente creo que cambiou a Enol por Pascu. Creo que o resto do equipo foi exactamente igual. Estuve revisionando o partido, porque evidentemente este é partido de revisión, sempre o son, pero este con máis razón. E a verdade é que sí que é certo que neses primeiros 3-4 minutos o Arenteiro como que parecía que iba a cederlle o balón, non? Agarrar moi xuntiño nese bloque medio, bloque baixo, esas primeiras posesións do Barcelona intuían o mellor un partido con máis dominio de balón do equipo ou do cadro culé, pero creo que foi a partir dese roubo de balón
de Jordan en 3/4, donde fai ese primeiro tiro a porta David Ferreiro, donde pega un clic completamente o partido. O clic pega o equipo verde. A verdade é que aumenta o nivel de presión, casi non lle tose o Barça hasta que consigue o gol despois do empate nesa primeira parte. O Arenteiro ten un montón de chegadas, Pascu pola banda esquerda como un puñal, Ferreiro dominando esa liña de 3/4 e facendo xogar o equipo, pola banda dereita tamén, tanto Jordan como Cuellar intentábano de seguido, e a verdade é que vimos unha primeira parte donde o Arenteiro pois meteu o 0-1, esa xogada outra vez máis por banda esquerda donde chega un descoñecido, un inagardado Tarsicio a casi o fondo de liña de fondo, non? E cede ese pase atrás para que Pascu con esa sutileza mande a rede, e creo que despois dese 0-1 chegaron os peores minutos do Arenteiro na primeira parte, non? Eses 5 minutos seguintes onde hai un pouco de desbaraxuste, non sei se o Barcelona, o Barça picado no orgullo, transfórmase e logra ese empate a través dese golpe franco, no que, bueno, non sei se queredes debatir o tema de Diego, para mí non hai debate, creo que o balón vai moi tocado, vai moi axustado o pau, e creo que fai bastante con chegar. Logo, despois que dai o rexeite, o xogador do filial Blaugrana pois está máis espabilado cos nosos. Pero sí que é certo que empata o Barça e, bueno, sí que neses últimos 4 ou 5 minutos tampouco que pasen moitas ou demasiadas cousas, como que houbera unha tregua, pero que pasou despois do descanso, Carlos? Voucho deixar contar a ti. Sí, pois para capitalizar ou para resumir o da primeira parte, pois estou de acordo contigo. O Arenteiro parece que saliu un pouco non vou dicir a especular, pero sí que saliu un pouco máis a esperar o filial culé, pero moi pronto se decatou de que o partido iba a ter que ir por outros lares, non? E a partir dese momento que di Milito, a partir do minuto 5, do minuto 10, pois empeza a gañar consistencia no terreo de xogo e empeza a ver esa mobilidade, sobre todo nesa liña de tres outra vez, especialmente Pascu e Ferreiro. Cuellar sí que un pouco máis ancorado no lado diestro, pero Pascu e Ferreiro cambiando posición moi constantemente. De feito, o gol que comentaba Milito pois é unha acción na que Ferreiro está caído en hai moitos xogadores de longo que veñen desde atrás que lle caen a Ferreiro volcado cara ao flanco zurdo do ataque do Arenteiro, e chegou ese primeiro gol de Pascu con esa incorporación de Tarsi, e despois pois os minutos do Barça que tamén pasou un pouco mermo na segunda parte. E se a primeira parte pois foi unha primeira parte bastante entretenida, non? Cun xogo moi vivo durante todos os primeiros 45 minutos, pois a segunda parte foi un caos tal absoluto. Eu non sei o que pasou nos banquillos, non sei o que pasou nos vestiarios, non sei que conversacións houbo, pero eu non recordo 45 minutos ou 50 minutos ou 55 minutos de fútbol tan divertidos como os da segunda parte en San Joan de Espionte. Eu comentaba con amigos por WhatsApp, chegaba a certo punto ata estaba dicindo, mira, a mí xa me dá igual o resultado, xa me dá igual o marcador, o ben que estou pasando non está pagado. Pois na segunda parte, que me deixou o Milito para analizala, caracterizouse pola completa ausencia de control no centro do campo. Un absoluto pasarrúas de arriba para abaixo, de abaixo para arriba. Cada minuto debía haber 3 ou 4 ataques de Club Deportivo Arenteiro e do Barça B. E foi absolutamente espectacular o vivido. Pouco despois de comezar a segunda parte, pois o gol de Basela, por unha acción de Pascu filtrando o esférico,
E despois comentaba Jardiel que o equipo tuvo que mostrar moita residencia, non? Porque despois de marcar o primeiro gol por marcanche o segundo e outra vez na segunda parte, pois pasa o mesmo. Tú marcas o segundo e o equipo rival botaxelle encima e nunha acción cun remate a medio metro de Diego, pois pouco pode facer o Cancerbero Ourensán e empata 2 e a partir de aí, pois, caos total e absoluto e o Arenteiro, pois, máis que o Arenteiro diría que Jardiel, pois penso que soubo ler o partido as mil maravillas. Comentarémolo despois na sección de notas, pero eso de os cambios que fixo parecenme todos super acertados, pareceme que rompe completamente ca tablilla que traía de casa e interpreta o partido que está propoñendo o Barça e dobla a aposta, por exemplo, quitando a Ferreiro, quitando a Baselga, quitando a xente de ataque, deixando a Cuellar, deixando a Pascu, que estaban facendo moitísimo dano ao espacio, especialmente Pascu, tanto en construción como en chegada, con moita liberdade no lado esquerdo, índose cara ao medio, basculando cara a Cuellar, os dous entenderonse moi ben. E despois, pois, neses últimos minutos de partido, a acción de Pascu de Cuellar polo lado dereito, que eso xa tiña que ser gol, a acción do lamento boliviano, paradón do Cancerbeiro culé, e José Pascual Alba Seba, o de Santa Pola, da única forma que se pode marcar ese gol, que é a xustadiña pegada ao pau esquerdo, pois fai o 2-3 e en Londres houbo delirio. Non sei que pasou no Carballiño, sei que ao final do partido houbo abrazos en moitos establecementos locais hosteleiros. En Londres eu digo que estuve a punto de saltar pola ventá con ese gol de Pascu. Porque foi absolutamente espectacular. Eu saín a terraza directamente, a min túvome que escoitar toda a rúa Otero Pedrallo, xa cho digo así. Pero ata a Fuchela me tuveron que escoitar, pero 100%. Porque foi unha segunda parte, eso foi, digamos, o culmen final, o clímax. Pero foi unha segunda parte na que a brillantez futbolística, o partido estaba claro que non se iba a gañar por brillantez futbolística. Xa estábamos nun punto de xestionar as emocións. E a min parece que o que fai o Arenteiro ten moito mérito, porque o filial culé, creo que o xogador máis veterano ten 22, 23 anos, estaba xogando con xuvenís, que obviamente isto ten un inconveniente, que son xente menos experimentada, e para este tipo de partidos, pois o mellor sufre máis. Pero físicamente, realmente sin xogar entre semana, eles tiñan que chegar moito mellor que o Clube Deportivo Arenteiro. Nós tiñamos que estar absolutamente tiesos. E ainda así o equipo, Jardiel, sabendo interpretar o partido, doblou a aposta e dixo, vale, pois o Barça plantexa isto, pois nós imos gañar o partido xogando o que quere o Barça. E a min é o que máis mérito ten. Na primeira volta que sempre critico, unha cuestión de orgullo casi, non? De decir, imos gañar o partido xogando como quere ver vos. E ten moito mérito porque na primeira volta sempre falamos 11 e 2 cambios, 11 e 3 cambios. Prácticamente o mesmo, sen cintura, sen posibilidade de cambiar o partido, sen cambiar a táctica en función ao que sacamos de inicio. Pois Clube Deportivo Arenteiro outro día convértese, fai unha metamorfose completa a segunda parte, e di, pois, vamos a gañar e imos gañar así. E o Barça B, despois do segundo gol, pois non foi quen de xerar apenas peligro, ou moito perigo, e o Arenteiro escapa cos 3 puntos merecidísimos nun partido absolutamente que chamas, comentaba en Twitter, as máis primitivas das emocións. Eso xa non era fútbol, era outra cousa completamente. Sí, estou de acordo. De feito, é o que ti dis, dalle a razón, ese terceiro gol dalle a razón a Jardiel polo tema de manter a Cuellar e a Pascu. Acepta o reto de Albert Sánchez de decir, queres intercambio de golpes? Pois imos a elo. De feito, estaban comentando na retransmisión que ese cambio de golpes que o Arenteiro tiña que controlar máis o partido porque non lle iba a ir ben, e a poste, pois, o mal do comentarista volveu facer o xurdi de efecto. Bueno, Darío, antes de que sigamos aquí analizando, falando, creo que temos aquí unha persoa que se estrea no bar da cantina, pero unha persoa bastante coñecida entre a parroquia carballiñesa e arenteirista, non? Exactamente. Hoxe dá o salto ás plataformas digitais. Temos aquí con nós o grandísimo
Peña, que tal? Como estamos? Boas noites. Hola, boas noites. A ver se se escoita ben, porque esta é a primeira vez que funciono con estes aparatos. Perfecto, Pois perfecto. escoitaseche moito millor que todos os convidados que levamos estado nestes últimos tempos. Bueno, pois ben traballo me levou funcionar con estes aparellos, que non estou posto moito nas tecnologías estas. Vouche ter que dar aí Terme unhas que dar unhas clases clases. intensivas. Tenme que dar unhas Bueno. clases porque levei un traballo que nin a ver para conectarme aquí isto. Bueno, E o que pasa é que en cámara non me vexo moi ben, Isto teño que fai falta algo de maquillaje, Teño que maquillar para a próxima. estás perfecto, Peña. Non te... Igual é o ángulo, tens que axustar aí o ángulo. Teño que ajustar o pero nada ángulo, máis. ver, para a próxima, cando sea, teñome que preparar máis. Ben, perfecto. Pilleite así un pouco de sorpresa, mandeiche aí un WhatsApp, dixenche que queres que entrar hoxe e tal, vais a problemar por ese lado. Hai que dicirlle a que non te coñeza, e senón xa te presentas tú, que bueno, estás con nós tamén aí. Preséntame tú, ou Darío. Estás aí con nós na cadena SER do Carballiño, facendo ser deportivos, falando do deporte local e sobre todo do Arenteiro, e bueno, pois seguramente pois a maioría da xente que está aí a través da pantalla pois xa sabe quen é Peña, e para quen non o sepa, pois queres facer algunha cartiña de presentación antes de poñernos en materia? Non, xa penso que xa me conocen, bueno, moita xente, facemos os nosos pinitos aí dando as nosas opinións, o mellor que facemos, o mellor que podemos facer, opinamos sobre o Arenteiro, nós sempre intentamos facer o mellor posible. A moita xente gusta e a outra non lle vai gustar o que digamos, pero máis ou menos sempre con boa sintonía. E bueno, xa por poñernos en materia o que estábamos falando, non sei se creo que estabas escoitando un pouco a valoración do partido, primeiro empecé eu, logo seguiu Carlos, que che pareceu ese Arenteiro outro día en Barcelona? Bueno, así un pouquiño para empezar, empezamos un pouquiño polo mércores, que para mí foi un dos meus partidos que vimos en Espiñedo contra o Baracaldo, que o Arenteiro empatou a unos, que creo que foi un resultado, bueno, daquela maneira, pouco, bueno, ao final creo que é un resultado xusto. E xa falando do partido de Barcelona, aí creo que o Arenteiro foi moi superior ao Barcelona. Topámonos que marcamos un gol, empatáronos, aí, bueno, aí unha falta un pouquiño así daquela maneira. Creo que para min, Diego, baixo o meu punto de vista, pudo facer un pouquiño máis, que creo que ali no rechace non creo que foi como tiña aquí. Depois xa volvemos marcar o 2-1, e, bueno, o empate diles tamén veu daquela maneira, e despois o 3-2 de Pascu, que a verdade se dita, para min Pascu foi hoxe, onte foi dos mellores partidos que lle levo visto ao Arenteiro. Traballou moi ben tanto en defensa como en ataque, buscando moi ben, e para min o xogador que creo que mantuvo moito o equipo, para min foi Tarsi. Tarsi no centro do campo, para min foi un dos xogadores que o outro día digo un recital de fútbol, creo eu. Moita xente non está comigo, non? Pero bueno, eu creo que outro día estaba en todos os lados, botando unha mão, e creo que foi un partido que berramos todos, como dixeches tú, que eu creo que berramos, bueno, nós vimos aquí un local xa moi famoso aquí no Carballiño, e aí berramos todos como saltamos todos, cando marcaron o terceiro. Pero ben, eu creo que foi un bo partido. Sí, a verdade é que o tema de Tarsi é digno de eloxar e de estudiar, porque bueno, comentaba aí outro día nese grupo de WhatsApp, non, Carlos? Unha persoa que levaba 90 máis 90 máis 90. E outro día cascase un patazo en Barcelona, entre comillas, pasa inadvertido, pero é que nese primeiro gol velo ali en línea de fondo, dando esa asistencia, é que fala do tipo de xogador que é Tarsi, non? Sí, sen dúbida, Tarsi ese pegamento, ese xogador que falábamos a semana pasada, prácticamente dos poucos que son indiscutibles ou insustituibles no 11 de Clube Deportivo Arenteiro, e o rendemento esta semana, os 270, 280 minutos, pois falan por si sós. Penso que fai un partidazo aguantando aí o centro do campo, e aparte digamos, a compenetración e a química que parece ter con calquera xogador que xoga ao seu lado, non? Porque últimamente estálle tocando xogar pois cambiando de compañeiro de él mismo o domingo en Barcelona, non? Solar, tamén o cambian moi cedo na segunda parte, entra Adri Cruz e realmente non se nota prácticamente o cambio, e nese aspecto pois Tarsicio está facendo un temporadón espectacular. Eu teño que dicir que
é certo que quizáis obviamente, pois ese pegamento, esa peza prácticamente cuadrangular, fundamental para o equipo, pero o domingo en Barcelona que eu non me puiden fixar no centro do campo prácticamente. O esférico non paraba, ali eran unhas accións a velocidade supersónica de arriba para baixo e de feito eso destacan os dous entrenadores en rolda de prensa e é o típico partido que para os seareiros, para os aficionados, pois disfrútase moitísimo, especialmente eu he estado disfrutando moitísimo independientemente do resultado final, xa que a vitoria, pois, eso que nos levamos. Pero tú tens que ver, por exemplo, como sale Jardiel a rolda de prensa, que hai vídeo da rolda de prensa de Jardiel, despois de gañar, despois de ver digamos, os xogadores completamente posuídos, extasiados, a vitoria, no vestiario en San Joan de Espí, hai que ver a cara de Jardiel. Jardiel envelleceu 10 anos durante o partido, porque ese partido para os adestradores, na que non hai control no centro do campo, eu penso que é o peor partido que pode haber para un adestrador. Sí. E ti, Darío, que como vibraches e como te sentiches vendo a este Club Deportivo Arenteiro? Ben. Supoño que un pouco como a vos, non? Ese ansiado gol ao final foi a guinda do pastel do partidazo que vivimos, porque, por un lado, o Arenteiro, para min, como decía Peña, foi claro dominador do partido, sobre todo, por lo menos hasta os minutos 60-70, creo que estaban metendo un ritmo partido que o Arenteiro o Barcelona non era capaz de seguir o que estaba facendo o Arenteiro, con dominio, con intensidade, con verticalidade. A verdad que non recordo un partido no que o Arenteiro lle metera unha marcha tan alta como o domingo en Barcelona, e seguía. E creo que a complicidade do partido co Arenteiro estuvo principalmente en que cando conseguiu marcar ambos goles prácticamente ao pouco tempo, nas seguintes xogadas empatanlle, cando o Barcelona prácticamente non genera nada a nivel ofensivo. Creo que eso ten que ser desquiciante, non? Tú generar, atacar, e cando consigues marcar, aos 2 minutos calcanche o empate. Eso é moi complicado, como di Carlos, minutos 60-70, o Arenteiro ven de xogar 2 partidos en 3 días, este era o terceiro. O Arenteiro parecía que pouco a pouco empezaba a perder esa forza e que o Barcelona como que se empezaba a crecer, non? Pernas frescas, xogadores novos, o Arenteiro, baixaba unha marcha e empezaba a xogar, como dixo Carlos, un pouco cos tempos, un pouco cos sentimentos, e aí Jardiel creo que o fixo de maravilla, creo que supo ver moi ben os tempos do partido, é dicir, aquí hai que parar, xa non nos dá gasolina para seguir a esa intensidade, e vamos xogar agora ao noso, non? E se vamos xogar as nosas cartas, como dixo antes Carlos, queredes gañar así? Pois vamos a gañarnos así. E foi cando... E que aparte era algo que se palpaba, non sei vos, pero, falando nese grandísimo grupo de WhatsApp, é famosísimo, xa se palpaba este partido vamos a gañar, 100%. Porque é un típico partido onde... Era cuestión de tempo, Darío. Sí, era cuestión de tempo. E despois podía haber ou non o gol, pero ese típico partido que parece que xa o ves vir, inda que o Arenteiro aí neses minutos finais, 70-80, non estaba sendo a mellor parte do partido do Arenteiro. De feito, creo que estaba sendo a peor, polo menos de dominio. Non sei por que había algo dentro de nós que nos facía creer de que iba a chegar ese 2-3. Sí. O Barça podemos argumentar, e máis ou menos vamos estar todos de acordo, xogou 10 minutos outro día, os 5 minutos despois do 1-0 e os 5 minutos despois do 2-1. A partir de aí acabouse o dominio do Arenteiro, a pesar de ser xogo de tira e afloxa, de, como dixo Jardiel na rolda de prensa, de vai e ven, pois o Arenteiro foi libra por libra superior. Sí, incluso me atrevería a decir que xogou máis ben despois dese 2-1, que aí sí que hai un cambio de pezas, o Arenteiro ataca moi ben, o Barcelona ataca moi ben a banda de Borja nese lateral dereito e consigue dar dúas veces ao pau. Eso mesmo, antes do gol hai 2 remates ao pau, por exemplo. Exactamente. Eu non sei se, Peña, vouche introducir, non sei se tes a impresión, ou polo menos para min foi así, porque eu outro día vin, e non son amante deste deporte,
pero vin un partido de fútbol como se fora un combate de boxeo. É un combate de boxeo de auténtico idas e vidas, destes do antigo boxeo de toda a vida, non? De ir a cara de can, golpe tras golpe, e que en o millor, ao final de todo, tiña os guantes máis pesados, era o Puxil, que neste caso era o equipo verde, non, Peña? Aí creo que Jardiel vai estar moi contento cando se perdeu o control do centro do campo, que aí foi cando Jardiel, para mí leu moi ben o partido, que aí foi cando quitou a Martín Solar e meteu a Cruz, a Adrián Cruz para ter un pouquinho máis o centro do campo, pero en vez de eso de beneficiarnos, parece que nos perjudicou teóricamente un pouco que non amarramos o centro do campo, foi o que tú dis, que empezamos a ir de volta, foi cando nos empezaron a crear moito peligro pola banda dereita nosa, que Borja non anduvo aí, coíalle moi ben a espalda, Cuellar, había veces que xa estaba desfondado físicamente porque fixo un traballo moi grande, e aí colleron e tuveron esas dúas ocasións que foron ao pau, e aí tuvemos un pequeniño problema, pero o Arenteiro refixose ben, seguiu coa súa tórica, adiante foi, xa che digo, un pouquiño así daquela maneira, e iso ao Jardiel non lle gusta, perder o control do centro do campo, eso o Jardiel, cando ve que non ten o control, cabrease moito. Sí. Sí. Teno comentado, non, ás veces, de que non lle gusta ser un equipo que gañe que despois o do partido tal, non? É que estaba un pouco descontrolado o partido, aí neses momentos estaba un pouco... E eso, o equipo, verdad, hai que dicilo que físicamente está moi ben preparado, porque son 3 partidos nunha semana, e o equipo, creo que nos 3 partidos, para mí, tuvo unha preparación física increíble. Sí, hai que alabar dende aquí, evidentemente, a todo o corpo técnico, fisioterapeutas, todos. pero en especial, seguramente, quen teña máis mérito neste aspecto sexa Nico, a verdade. Porque eu sinceramente, gustoume que fora así de valiente, pero que non daba un duro, porque o Arenteiro acabase enteiro o partido, que poidera pasar calquera cousa, iba a pasar, neste caso saliu cara, pero a verdade é que a min sorprendeume moito o arriscado da proposta de Jardiel e de entrar nesa chamada que lle fixo Albert Sánchez, non? Pero bueno, antes de pasar cas notas, se queredes, quería destacar outra figura moi importante. Non se fala moito del, non falamos apenas nada, pero é un tipo que sigue facturando, que sigue, e outro día marca un gol para enseñar nas escolas os dianteiros centros, non? Como que Marcos Baselga. Eu creo que o central ainda está buscando ahora, Eu creo que ainda está buscando. Fixo un recorte que o deixou clavado. Sí. Fai moi ben eses recortes, verdad? Xa contra Andorra, xa contra a Gimnástica Asturiana, recibe dentro pero antes de rematar fai ese recorte que tú sabes que é complicado porque el parece que dá a sensación de que é fácil facelo. Entón tú aí daste de conta que ten que ser moi complicado. Eso mesmo. Sí. Parece que falla a cámara lenta, pero os centrales, ou neste caso lateral, non son capaces de chegar allí. Ten un bo xiro de cintura o de Marquinhos. 10 goles, que se di pronto. Empezando tarde e un mes lesionado. E leva 10 goles. Sí, no, eso se está xendo como goleador e a verdad leva de goles que eso en primeira ref é moi complicado, Eso, cuidadí. E hai que tamén dar outra clase magistral o outro día no Johan Cruyff a Ferreiro. Eso, cada vez que recibo o balón, eso é... Notase que xugou na Liga de Fútbol Profesional porque é unha auténtica maravilla. Algúns controles, outros pases de tacón, pases ao hueco, sempre apoiando ao compañeiro, eso foi un auténtico lujo. Ter estes xogadores en Espiñedo é para quitarnos o sombreiro e aplaudirlle todos os fines de semana por o traballo que fai. Isto, a verdad, aplaudirlle. Esa xogada de cambio de orientación, pincha ca punteira da bota, cae o chan, pega ese taconazo, como que non lle costa facer esa acción, eso é... Como se tuvera 20 anos. No, xa non é a edade, que xa é... O compromiso que ten. É o abuso de ter tanta calidade nunha categoría onde hai calidade, pero non se ven xogadores ou non se soen ben xogadores con tantísima calidade.
que esa acción define perfectamente a David Ferreiro. Bueno, vamos cas notas. Eu teño que deixarlle comezar a Carlos hoxe, porque a primeira nota vai Pois- ser pois, espera, espectacular. espera que teño que pillar algo para dar as notas. Estou Vas pensando buscar vale, antes. vale. Vas buscar Nada, a chuleta. No, No, penso que ten algo preparado, non sei o que, A ver, non sei o Está, que. o MVP está claro, non? José Pascual, Alba Seba, a parte das 3 accións de valor gol, os 2 goles de asistencias, pois esa digamos, verticalidade que nos aportou, sobre todo na segunda parte, eu teño grabado a fogo na mente 2-3 accións na que recibe en lado esquerdo, moi rápido do centro do campo, ben sexa de Tarxo, ben sexa de Adrián Cruz, encara en diagonal, encara o defensa, baixe, abre cara ao media punta, abre cara a Cuellar. Eso para min son as accións que lle deu a tranquilidade a Club Deportivo Orenteiro. Ter un xogador no campo capaz de ler un partido tan complexo, e Pascu, obviamente, cas virtudes que ten, con ese xogo, espacio, con esa velocidade, con esa verticalidade, o partido estaba feito para él, e como dixo Peña, despois da primeira parte de Ferreiro, estando tan cómodo con esas accións, ese duende que ten o de Baños de Molgues, quizás o máis fácil sería ao facer os cambios, pois deixar a Ferreiro e quitar a outro xogador, pois Jardiel aí interpretou que o partido pedía outra cousa, que o partido estaba para xogar os espacios, e tanto polo lado esquerdo con Pascu como polo lado dereito con Cuellar, pois o partido estaba para eles, e o 2-3, que ao final pode ser casualidade, pode ser coincidencia, pois deulle a razón ao míster aragonés. Pode ser, pero penso que non. El apostou, doblou a aposta e saliu ben. Hai veces que as cousas salen ben, hai veces que as cousas salen mal. O que está claro é que a vida é para os valentes. Jardiel aí apostou aí. O partidazo de Pascu, a definición no primeiro gol pois é prácticamente a placer, non a porta vacía, pero no segundo gol hai que axustar aí abaixo. O porteiro fai un paradón a Cuellar, pero cando remata Pascu está de pé xa, cubrindo a portería. E aí o melón da puxo Pascu, e no minuto 86 con 180 pulsacións seguramente. Entón, eu quero che preguntar unha cousa, Carlos. Discúlpame, Peña. Pascu é diestro ou é zurdo? Boa pregunta. Porque Eu pregunto. tuvo unha ocasión antes, tamén clara, e botou ca perna direita e botou na arriba, e marcou o gol ca izquierda. E o centro que lle ponga o corazón á área a Martín Solar para que remate a placer. Eu vou a comentar unha na primeira parte que é moi parecida ao 2-3, que engancha ca perna esquerda polo único huequiño que quedaba de ángulo pegadiño ao pau, meteuna por aí, o porteiro fai un paradón. Pero que pareceu espectacular como enganchou casi sin ángulo e a meteu polo único hueco que se había un hueco era ese, era pegadiño ao pau rasa, enganchou na de primeiras e meteu na aí. Pena que foi un paradón, pero curioso. Carliños. Sí, eu non sei se son un optimista consumado ou se teño unha percepción de Pascu que non é, porque no famoso grupo de WhatsApp pois xa sabedes o que pasa con José Pascual, xa sabedes que eu vou un pouquiño aí a contracorrente a fronte dese barco, pero sabía que iba a pasar algo, non? Non estarás deixando caer que había dúbidas ou críticas con Pascu o domingo? Bueno, críticas non, pero dúbidas ao mellor sempre hai, non? Pero bueno, a min gustame pensar que o talento sempre está baixo sospeita. Entón, pois, con Pascu pasa un pouco eso, e fai o mellor partido da temporada o domingo. E nada, pois eso, 5 goles para o atacante de Santa Pola, que se di pronto, non comezou ben, está nun estado de forma agora mesmo, máis alá do gol e da asistencia, pois espectacular. Pois sí. Para esquecer, pois todos temos as nosas filias e as nosas fobias, e iso é natural, e é bo, e obviamente fomenta o debate e tal, pero despois
do partido do domingo, pois vou no deixar en vacío, non quero poñer a nadie, que a miña opinión pois xa vedes o que importa, non importa absolutamente nada, pero non quero destacar a nadie neste aspecto. Penso que o equipo comandado por Jardiel fai un partidazo espectacular, especialmente no contexto no que fomos a San Joan de Espía, entón pois vou no deixar en vacío desta vez. Incordio, pois teño que destacar o xogador ourensano, ex da Sociedade Deportiva Ponferradina, Raúl da Costa, máis alá, é o que tira a falta, non? No primeiro gol, o que axusta sí. tanto Sí, o sí. Pau. Pois na primeira parte, despois na segunda parte sí que está así un pouco máis desaparecido, máis descafeinado, pero ou polo menos esa sensación que me deu, pero na primeira parte parecíame que todo o caudal ofensivo do filial culé viña polo seu lado, non? De feito, a Jordan falle moitos líos, moito perigo por aí, non sei se era o que forza o cartón amarelo ou é outro xogador, pero da Costa, a verdade que estivo moi activo e eu non sabía que era un xogador que aparte desa, eu xa sabía que era un xogador moi dinámico, pero non sabía que tiña un golpeo do balón tan preciso e fixo moito dano especialmente na primeira parte, e penso que é do mellor que tivo Barça. E no Romerito, pois penso que vai ser, sorprenderíame que houvese outro partido no que lle vai a dar esta nota a Raúl Jardiel, porque vai un pouco en contra dos estatutos que establecimos aquí no bar da cantina, porque as notas en teoría van sobre 10, pero a Jardiel, e aquí poño o sombreiro, por el agora, Chapo. quito o sombreiro, teño que darlle un 11 a Raúl Jardiel do Bato, polo que fai o domingo, polo plantexamento inicial, pola preparación da semana, pola honestidade que ten na rolda de prensa ao dicir que despois de ser 2 partidos o mellor houbo dúbidas dentro do vestiario de si xa non somos o mesmo equipo, de que si perdemos ese xen competitivo, ese ADN, pola forma de ser proactivo, de facer os cambios, por en definitiva, e falando en plata, botarlle un par de collós e xogarlle a rapaces de 20 anos de tú a tú, pois eu penso que é a gran obra maestra de Raúl Jardiel esta temporada, e entón teño que darlle un 11 e outra vez aquí mi sombrero. Dis, Carlos, a rapaces de 20 anos e a rapaces de 16 e 15 anos. Efectivamente, que non xogaron entre semana. Que xogaron entre semana. Que tuveron toda a semana para descansar. Que non... É no Johan Cruyff. Que iso impón a calquer xogador xogar nun campo dices, Hombre. Tal cual. Pois sublime, quen quere seguir o siguiente en pasar por aquí? Milito, queres dar ti? Veña, que eu dou voando, que son bastante semellantes as de Carlos. Veña. Eu creo que Milito aquí, creo que o MVP para esquecer é Incordio, e o Romerito, eu creo que hai que dar, non creo que se poda, home, se hai algún xogador que estuvo mirocando, pero eu creo que hai que dar yo ao Club Deportivo Arenteiro, a todos os xogadores, incluído o entrenador. Eu, para min, vexo así, destacar algún xogador, sí, pero eu creo que o equipo hai que darlle todo ao equipo, para min. Bueno, ahora terás que pasar ti tamén polas notas. Se queres te podes mollar, ese non te mollas. Isto non é un jardín, non? Isto non é a tertulia da política, isto é serio. Bueno, eu a veces mollome demais tamén, ás veces tamén mollo os pés. Sí, señor. Bueno, entonces, pois nada. Queres adiantar tú, Milito? Sí, doulle rapidamente. Para min o MVP, pois evidentemente non ten ningún tipo de dúbida. Eu non son de botarme flores, pero neste caso vou non facer. Penso que Pasco é un xogador que a verdade que está un pouco infravalorado. É certo que non é un xogador que che vai destacar en partidos pechados, porque non é un xogador que teña esa habilidade de espacios cortos, de combinación, de encarar como tiña Diego Gómez, por exemplo, pero en partidos como do outro día estaba claro que era un xogador que iba a ter un rol importante. Eu dudaba, ou non dudaba, eu sabía que iba a poñelo de titular Jardiel, porque evidentemente lee mellor que calquera de noso partido,
e a verdade que me pareceu, pois, o que dice Carlos, un partido perfecto, onde case consigue ese hat-trick nesa última xogada, que sería, pois, a guinda, non, desta película que foi onte o partido no Johan Cruyff, e a verdade que creo que evidentemente podemos ter gustos de todo tipo, pero o que non se pode negar é que nun partido con espazos, un xogador como este, creo que o xogador máis determinante de todo o plantel, pero con moita diferencia. E demostrouno, pois, sen ningún tipo de dúbidas. Eu, media hora antes do partido, cando vin a alineación, díxeno que iba a ser o MVP, e 2 días despois, ou un día despois, mellor dito, aquí o está. É que xa falo en 3 días porque me parece que isto xa foi, non sei. Para esquecer, vou poñer o adestador do Barça Atlético, Albert Sánchez. Veio bastante afundido en rolda de prensa todo o partido, como que xa un pouco lamentando as feridas, como que preguntaban incluso polo seu cargo. Non sei que pasará durante estes días, pero a verdade é que puido ser a estocada definitiva po técnico catalán, e vemos un Barça na penúltima posición con 25 puntos, e bueno, a verdade é que non é o que está acostumado, non están acostumados por esos lados, ou o objetivo que tiñan a principio de tempada, que non era outro que o de, seguramente, aparte de formar xogadores, pois buscar os postos altos da clasificación. Incordio, pois estou tamén de acordo con Carlos, me parece da Costa un xogador diferencial na categoría, creo que incluso se lle pode estar quedando xa culta esta primeira red, porque é un xogador con moitísimo desborde, moitísimo descaro, ten tiro, como comentaba Carlos. A verdade é que eu nos golpe franco sí que non o teño visto tirar moitas faltas, sí que é certo que é o típico xogador que empeza dende banda esquerda, métese moito dentro e sí que golpea bastante, pero sí que me sorprende tamén como me sorprendeu o golpeo do outro día desa falta. E no Romerito, pois eu non lle vou dar un 11 a Jardiel, porque evidentemente pois esa nota de Carlos non se pode igualar. Eu do 10, pois un 10. O meu primeiro 10 da tempada creo que está moito e máis que merecido para o adestrador Maño. Creo que o fai en absolutamente todos os momentos, en todas as situacións, en todos os momentos críticos do partido. Creo que actúa como o ten que facer. Creo que ese cambio de Solar foi moi importante, aínda que nos tanxentes, non, nesas estadísticas o millón non se vira, pero evidentemente nun partido que se prevía que neses últimos 25 minutos que iba a ser de idas e vidas, pois creo que a figura de Cruz me parece que foi moi importante. Aínda por riba, Solar xa tiña tarxeta amarela, que bueno, despois comentaremos que se vai perder o próximo partido. E creo que en todas as decisións que tomou Jardiel outro día e nos momentos en que as tomou, creo que estivo de 10. Entonces, pois, é que non lle podo dar outra cousa que un 10 o adestrador. Así que nada, esas son un pouquiño as miñas notas deste partido, Darío. Pois sí, señor. Pois veña, rapidamente, Peña, contanos as túas notas do partido. Xa me MVP, bueno, eu creo que non hai moita dúda no partido. Queredeme meter nun compromiso o primeiro día xa. Bueno, isto é o pan de cada día, Peña. Tira esta piscina ou non? Eu tiro má piscina sempre, non pasa nada. Ás veces topa auga e ás veces non topa auga. Compromiso cando perdemos, joder. Sí, bueno, o MVP para min, sí, decides Pascu, estou de acordo, pero tamén hai que, creo que é verdad, Ferreiro, para min, pero bueno, para min Ferreiro. Polo que me leva ofrecido toda a tempada e no partido do outro día, digo un recital. Para esquecer aí non teño moi claro, aí sí que non sei, non podo... Andas aí dudando entre Barcelona e Pascu, non? Sí, mas, bueno, non tanto, non tires, non. Aí creo que, para esquecer, para min, Borja non tuvo un partido para min, na segunda parte, sí, non entra crearlle moito peligro pola banda, buscarlle moita espalda, non sei se foi que non tuvo a axuda de Cuellar, foi por onde nos crearon peligro na segunda parte. O Incordio, sí,
O Incordio, estou con Bosco, da Costa. Sí, aí da Costa creou moito peligro, a falta executona moi ben, para min, sí, bueno. Romerito, pois habrá que estar con vos, Jardiel, porque o outro día leu ben o partido, lévase visto que agora, non sei se porque confía xa máis no banquillo, agora agota os cambios, fai máis cambios que antes, que sempre esperaba o minuto 83, 85 para facer os cambios, e agora xa se ve que move o banquillo antes, e debe ser porque agora, non sei, será porque ve que ten máis fondo do armario e tira de banquillo. E outro día, a verdade seita, leu moi ben o partido. Peña, crees que ese tema acción-reacción que lle está sucedendo cos tema dos trocos, crees que lle está empuxando un pouco a confiar máis no que ten no banco? Aparte de que, evidentemente, os fichaxes que puderan traer en febreiro Alex e Maisil, pois estiveran de acordo, non? Sí, eu estou de acordo. Eu creo que confía moito máis no banquillo, vese que ten máis fondo de armario, vese que le ben o partido, se agora ten os xogadores adecuados para facer darlle ese toque hilo ao cambio do xogo e de todo, porque outro día viuse claramente que Martín Soler xa estaba agotado, xa aí botou mal do banquillo e fixo o cambio que foi onde empezamos aí. E depois xa estaba tamén Ferreiro, tamén entrou o rapaz este que veu do Valencia, non? Non foi Simón Luca. Sí, Simón Luca. Penso que Ferreiro entrou en Nol, pero de Simón Luca Sí, entrou despois tamén. Sí. Fixo, agotou os 5 cambios e iso creo que o Arenteiro veulle moi ben para aguantar físicamente o partido que lle propuxo o Barcelona na segunda parte, un partido con moito físico, e aí creo que botou mal do banquillo. Bueno, pois nada, vamos rematar contigo, Darío. Viña. Agora toca ti, Darío, móllate. Hai unha cousa, espera, Milito, aí temos que mañá xa falaremos, o mércoles xa falaremos de quen ganou a porra. Acordaste? Claro, sí, comentaremos ese tema, comentaremoslo. Falaremos. Sí, que ganar, xa sabes, esa persona que sabemos. Xa. Xa daremos a primicia. Exactamente. Nadie sabe quen. Non. Bueno, pois nada, dalle aí logo, Darío, entón. Pois nada, poucas novas. Mira, para ser distintos, repartir aquí os premios, evidentemente penso que o xogador máis destacado foi Paz con esos 2 goles, pero vamos, eu voulle dar un MVP tamén a Baselga, que creo que ben o merece, o seu traballo é indiscutible, pichichi do equipo, nada, por variar tamén, veña, MVP a Baselga. Xogador para esquecer, pois eu sí que me vou mollar, eu tamén, así, eu estou na piscina de Peña. A ver se ten agua. A ver se ten agua. A verdad que cambiei o nombre 2 veces agora antes de mostralo e ao final puxen un resumen. Laterais, porque poño laterais? Creo que por un lado Borge, como dixo Peña, foi entrar nas 2-3 accións seguintes e que non viese que non era capaz de seguir o ritmo do xogador do Barça, que lle ganou a espalda 2 veces. Pero bueno, tamén era a primeira vez que xogaba, se non me equivoco, de lateral no Arenteiro. Creo que o ritmo que tiña o partido non era fácil entrar aí. Así que nada, por eso non quixen poñer directamente a Borge. Creo que Llano tamén non fixo un bo partido. Creo que os últimos 3 partidos de Llano non están sendo do nivel co que nos ten acostumados. Non quero dicir que sean malos, pero evidentemente non está ao nivel que estaba antes. Ben é certo ao seu favor que, ainda que tuvo un par de fallos, recordo un pase na salida de balón, unha pérdida, tuvo tamén ao final do partido aí, nos finales, nas xogadas finales, un par de salvadas bastante considerables. Hai un retorno que fai moi ben nunha contra do Barça. Sí, que lle limpia o balón, tiña ventaxe o xogador de Barça por bastante, e chega moi ben Llano aí para recuperar. Pero, bueno, por destacar algún aspecto negativo, non digo que fora un mal partido, nin que fora un desastre, vamos. Incordio, da Costa, estou con vos, creo que non ten tampouco moita discusión. Como non ten discusión,
a nota foto finish do míster, un 10. Creo que puntellou moi ben Carlos antes, non? Na primeira volta, se algo se lle achacaba ao equipo era que non era capaz de cambiar as tácticas do partido. Non porque non quixese, senón porque non podía, pois polos cambios que tiña, non? Como dicía Carlos, un 11 máis 2 cambios case obligados ou por xogador, por físico, non por querer modificar a táctica e a intención de xogo do equipo. Ahora Jardiel sí que dispón deso, ou por menos sí que confía neso, e xa vimos como xogou as súas cartas no Johan Cruyff onte e que lle saliu, pois como lle saliu, non? Ben, creo que foi un acerto total as decisións que tuvo o míster e nada. Hoxe pode descansar tranquilo, se nos está vendo mandámoslle un saludo, pode abrir un bo champán, unha boa botella de viño para cenar e nada, que ben merecido ten. Claro que sí. Sí, señor. Bueno, pois... Cuidado con abrir o champán e a cerveza, que falaremoslo agora na previa, pero esta semana de 7 puntos de 9 posibles, despois de 25 xornadas, están postos de playoff, veremos agora na clasificación. O mellor tamén cambia a forma coa que temos que evaluar ou avaliar a Club Deportivo Arenteiro, e o mellor tamén cambia a exigencia que como aficionados temos con este equipo. Entón, pois, cuidado, cuidado que en vez de... Eu xa para baixo, xa o cuello me empeza a mirar para outro lado. É que vamos a ver, pincha aí a clasificación. Hai que mirar para arriba. Pincha aí a clasificación, Darío. Le comentamos antes de pasar a previa. Pois nada, é que ten toda a puta razón, perdón a expresión, ten toda a razón do mundo. Hoxe estou desatado. Hoxe está desatado, Milito. Tedesme que perdoar. Ten toda a razón do mundo, señor Carlos, porque que vamos a ver, que xa hai unha diferencia considerable de 10 puntos co descenso, non? E creo que, home, evidentemente o ano pasado creo que, se non recordo mal, o equipo que primeiro se salvou tiña 43 puntos, non? Na última xornada. Se fora a mesma puntuación quedarían nos 4. Penso que vai ser un pouquiño máis. Creo que vai ser, ao mellor, 2 ou 3 puntos máis o que vas necesitar. 45, 46 puntos este ano. Sí. Porque, bueno, evidentemente, non hai un Deportivo, como hai ano pasado que fixo unha puntuación enorme. Había un pouco máis de diferencia entre esa parte alta e o mellor a parte baixa, había un pouco máis de non sei, como de distancia ou de separación. Entón, eu penso que vai a facer mella neses postos de descenso e quizáis pois, os 43 non vayan chegar e fagan falta pois eses 45. En resumir as contas, virtualmente quedarían 6 puntos para a salvación. Entón, estou de acordo con Carlos que non podemos xa estar aquí enganando o personal ou sacar el cordeiro, non. Este equipo, xa dito polos xogadores, xa está pensando en cotas maiores. Soñar é gratis, evidentemente os pés no chao teñenos que ter eles e nós podemos ser o exixente que queramos. Hombre. Exactamente, todo o mundo e ilusionarnos e se queremos sacar o champán en cada victoria, pero a verdade é que a cousa está candente e bueno, a verdade é que fixemos aí unha pequena enquisa outro día despois do partido no Instagram. Creo que preto do 70% das persoas votaron que ven a este equipo en playoff rapidamente que estamos, dice pronto e non eran poucos votos. Milito, mira que o sexto quen está, o sétimo quen está. Sí, claro, evidentemente está Andorra, sexto con 38 puntos, sétimo Nasti con 37, Atleti B 35, incluso Zamora e Unionistas con 33, que son 2 equipazos. Pero que xa non, evidentemente aquí non podemos asegurar que vayamos a xogar o playoff. De 11 está o Real Unión de Irún con 32 puntos. Xa, bueno, aí xa hai 7 puntiños de diferencia. Pero vou ser claro, pregunta si o equipo o playoff, sí ou non? Ojalá, eu por mí sí. No, ojalá non, sí ou non. Pode repetir a pregunta, Milito. No, é que Milito, é que tú tes por abaixo a Tarragona, tes o Andorra, está o Bilbao,
son tres equipos que teóricamente son para estar arriba. Oja, eu digo que sí, eu creo que sí, que estén nos 5 primeiros puestos, está claro. Pero tamén hai que ser realistas que o que veñen por atrás son fieras, son leós. Miuras, totalmente. Mellor, claro, eu creo que un dos partidos clave vai ser dentro de 15 días, o 16, o 15 ou 16 de 3 marzo. semanas. Sí, que venga Ponferradina Cando- aquí. Sí, sí. Si nos ora o próximo partido, que xa falaremos dir, que é o Sestao, aí quitamos un bo resultado, o resultado é ganar, está claro. Aí Veña, está. Despois, semellas más político. Máis Semellas tres. político. non, máis 3, ganar. Despois xa non sei onde vamos, que eu xa perdín o control, xa está. Unionistas. Unionistas. No, vamos Ah, a... Irún. Vamos Irún, sí, estou mirando hoxe. E xa ven por Ferradina. Se volvemos a facer de 9-7, eu garantizo que vamos a estar entre os 5 primeiros. Neste Tirei má caso, piscina. son cholista, Peña. Partido a partido. Bueno, Day by day. bueno, eu fixen unha aposta outro día e equivoqueme por un pouco. E casi me sale. Bueno, Carlos, playoff, sí ou non? Si nos respetan as lesións, non hai ningunha peza clave do 11 titular que caiga lesionado de longa duración, sí. Darío? Eu digo Sí. sí. E eu digo rotundamente sí. Non digo máis. Eu digo É que sí non. por unha razón, porque é un equipo que xa demostrou sobradamente como compite, como xoga, e creo que este tramo final de temporada atreveríame a decir xunto co Baracaldo é o equipo que máis vai a disfrutar. Estamos falando de equipos como Cultural Leonesa, Real B, Ponferradina, Andorra, Tarragona. Son equipos que están destinados a estar aí arriba. O sea, que non lles queda outra. E todo o que non sea puntuar para non estar aí arriba é un fracaso, incluso. Sí. Entón, este tipo de equipos, os últimos 2 meses pasan moi mal, porque teñen que ganar sí ou sí, non lles vale empatar. Darío, eu creo que o equipo estará sempre cando os fichajes, que para mí foron moi bons fichajes agora no mercado de inverno, creo que iso é o que nos vai dar a nós estar entre os 5 primeiros. A mí dá máis sensación. Cuellar ten unha pintaza, Cuellar, o central, Carlos, pintaza. Iba a comentar, xogador Bétula Cars deste domingo, Jaume Cuellar, 12 kilómetros con 700 metros percorridos. Sendo extremo dereito, que é o que dixo Peña antes, que Cuellar non era solo para arriba, para atrás outro día baixou moito, aí está, reflexase nos kilómetros percorridos. Tomaría nota da rolda de prensa de que cando lle preguntamos polo troco de meter a Cuellar, cando o día que marcou gol, comentou que quizáis pois tardou un poquinho porque non sabía se Cuellar o mellor lle podía dar ese traballo hacia atrás, pois creo que non sei se o mellor tomou nota desas declaracións de Jaldiel e outro día demostrou que o pode facer perfectamente. O fútbol é moi caprichoso, porque para min o Cuellar, falámoslo moito no grupo de WhatsApp, todos tiñamos máis ou menos a percepción de que iba a poder cumplir en Clube Deportivo Orenteiro. E pasa moito incluso no fútbol de élite. Por exemplo, agora no Real Betis, a fichaxe esta que veu do Manchester United, o brasileiro Antony, que levaba ano e medio sen facer absolutamente nada en Manchester, ven a Sevilla nos 3 primeiros partidos, dá un fútbol que parece un xogador completamente diferente. Cuellar con 20 anos xogou 60 partidos de titular en segunda división. Un xogador non se esquece de xogar o fútbol, pero obviamente na vida hai máis cousas que o deportivo, e un se está incómodo nun sitio, pois non rinde, e a salida de Cuellar de Lugo favorece ao Clube Deportivo Lugo, porque desfaise un xogador que non estaba contento ali, e nós en Arenteiro aproveitar o talento do lamento boliviano. Totalmente. Contextos, emocións, ao final é o que diste, un xogador non perde ou non se esquece de xogar o fútbol dun día para outro, e a Cuellar víaselle que é un xogador pero que moi válido para a primeira ref, e está a demostrar. Así que nada, se vos parece ben, pois xa podemos ir pasando coa previa, verdad, Darío? Hai que alixeirar, e hoxe será a última parte do programa. Sí, que normalmente facemos aí a sección novas, pero como xa fixemos
Ao principio do programa, nada, quedamos entonces emplazados xa para esa parte final previa deste sábado de entroido deste Arenteiro Sestao River. A cada escalón que baixo, máis perto de me atopare. Das augas do inframundo, facemos o noso mar. Nada foi igual, fomos rochas contra o mare. Tudo porta mare, como santa liberdade. Espido nun cantil a fin de mes, a conta en negativo, mareas de estrés. Diazepam e Cuba litro como ves. O médico confunde o mar como Everest. A barca a destrozo, luz dun equinoccio. Minten como Pinocchio, facendo soliloquio. Vou de Vigo a Tokio, a nado pouco a pouco. O sal erosionando todo. En augas internacionais, cero puro faxes. Son as rochas vida, firme na marxe. Naufragando sen equipase. Non a suficiente tela por facerme un traxe. Somos ondas, Pois aquí estamos xa para falar do futuro, para falar deste sábado de entroido, a ver se vos vexo disfrazados o fin de semana en Espiñedo, algún de vos. Pode que se que caiga algunha treza, algunha peluca ou algunha cousa desas. Nos disfrazados andamos todos os días, Bueno, Ya estaba en acerto. Así que... Estaba en acerto. bueno, Pois nada, que nos pois toparemos podemos- no sábado, Milito? bueno, pois Rapidamente. topámonos a un equipo que é o Sestao, 17º na clasificación, 28 puntos. Sí que é certo que a verdade é que non ven na mellor das xeiras, non, por así decilo. Dos últimos 5 partidos é o 15º equipo clasificado con solamente 5 puntos, pero sí que é certo que o último partido pois ven de conseguir unha victoria é moi importante. Eu a verdade é que non puiden ver o partido, pero estuve vendo un pouquiño o resumo longo do mesmo. A verdade é que bueno, xogaba un partido a cara de can contra o Amorebieta e gañaron por 1-0. E a verdade é que vendo o resumo, que creo que era de 4 ou 5 minutiños, pois só se vían ocasións do Sestao. Notase que o seu campo é un campo pois moi complexo, nós xa o vimos en primeira persoa, e bueno, pois tiñan que sacar os 3 puntos polo civil ou criminal, e así o fixeron. Estuve repasando un pouquiño, creo que non contan con baixas por sanción, e bueno, pois xa destacamos un pouco os xogadores na primeira volta, pero me gustaría destacar outra vez a un xogador que outro día dalles a victoria cun tremendo disparo dende fora da área, como é Bustillo, xogador que destacamos na ida, que é un todoterreo, un xogador, un centrocampista con moito gol, con moita chegada, moi traballador, e a verdade que me parece un xogador que o mellor poidamos ver o ano que ven noutra categoría. E logo, bueno, pois xogadores que a nós, xa no partido de ida, tivemos problemas de suxeitar, e é un tipo de dianteiro que nos costa moito de defender, non? Ese dianteiro corpulento, ese dianteiro que xoga ben de espaldas, que vai ben por arriba no remate de cabeza, ainda que agora con Jack Diori parece que estamos aí recuperando esa sensación defensivas. Outro día, pois, mandas un partidazo, non falamos prácticamente del, pero hai que mencionalo tamén, sobre todo, como comentaba Jaliel, de como chegas a un equipo e en 3 ou 4 días xogas de titular e adaptaste completamente o xogo do equipo, e iso non é sinxelo, e máis nunha posición como é a do defensa central. Entonces, bueno, o que falábamos, non? Un xogador como Echaniz, non? O dianteiro do Sestao River, que ten moito perigo, que é un xogador, outro día fai unha xogada espectacular, que non a vira, colle o balón e entra na área despois dun pase con el do calcaño, e bueno, chega yo defensa a cortar cando vai rematar, pero é un xogador con multitud de recursos que este ano está topando un contexto millor que o que tiña ano pasado en Salamanca, que non foi imprescindible, e este ano en Sestao pois está sendo o dianteiro capital. Con todo eso, pois eu sei que vimos dun estado de excitación máxima, sei que vimos moi ledos,
xa non só polo tema do 7 de 9, non, senón polas sensacións que está dando o equipo. Comentaba na previa no post do Baracaldo, non, que o equipo nesta semana de Tarazona, Baracaldo, Barça B foi increchento, non, progresivamente facendo mellor unha parte boa no partido do Tarazona, despois contra o Baracaldo ampliando eses minutos, non, de bo xogo e culminándoos con esa victoria o domingo en Barcelona. Pero, aínda que miramos a clasificación e vexamos un Sestao en postos de descenso, decirvos que non vai ser un partido doado, é un equipo dos que nos costa, este ano, xa o ano pasado nos costaba, e este ano tamén nos volve costar xogar contra este equipo de plantexamentos máis pechadiños que buscan o seu momento, e que xa digo, que creo que vai ser un partido moi complexo, pero que o Alenteiro ten que facer valer a condición de local. Agora, mentres falaba, Milito, estuve mirando rapidamente o desglose da puntaxe do Sestao en base aos puntos que suman as llanas e os puntos que suma fora da casa. Sorprendeu ver que o Sestao é o peor local da Liga. Sí. É o peor local da Liga. Podedes recordar perfectamente o partido nas llanas, porque penso que foi a finais de novembro ou principios de decembro, que naquel patatal moi complicado, na primeira parte 2-0, penso, e despois é cando entra Adri Cruz e todos vímonos un pouco arriba, non? Iba a dicir que o Sestao é o típico equipo que con pouco pode sacar moitísimo, o típico equipo de segunda B, con ese porteiro Iago Herrerín, que aínda que lle sobren 10 kilos, 15 kilos, pois é un dos mellores porteiros, é un dos mellores porteiros da categoría. Pensei que ibas a decir anos. No, é un dos mellores porteiros da categoría, e digo que lle sobran 10-15 kilos comparando co estado de forma que tiña cando estaba en primeira división, sen ir máis lonxe. E despois xa falamos aquí que está ben que saques o tema de Chaniz, porque na ira falábamos de que Jaume Chaniz era Gaizka Toquero 2.0, un xogador de segunda B que podría pasar perfectamente a primeira. Esta vez non saliu do Sestao, saliu do Baracaldo. Marouane Sanadi, de segunda B directo a primeira, e xa marcou esta fin de semana co Atleti de Bilbao. Entón, pois eso, o Sestao co pouco que ten, pois vai nos plantear un partido complicadísimo. Eu tampouco non creo que vai a ser fácil para nós. O que sí que penso que é positivo é que temos que aproveitar esta inercia desta semana. Volvemos a un ritmo normal de adestramentos. Hoxe penso que o equipo dispuña de descanso, pero agora haberá 4 sesións de aquí ao venres, despois o partido abrindo a xornada o sábado ás 4, e aproveitar a dinámica positiva. O fútbol moitas veces é como a vida, non? Son momentos, son estados de ánimo, son situacións, e o Arenteiro pois ten que aproveitar ao máximo a conxuntura actual, e penso que este partido, sendo en Espiñedo e contra o rival que é, pois cuádranos no momento do calendario perfecto para sacar os 3 puntos. Ti como ves, Peña? Meu Sestao, digo a verdade, só vin o partido que cando fomos xogarnos alá, foi un partido nun campo horrible, que queixábanse do noso césped que temos en Espiñedo, o noso é unha alfombra comparado co do Sestao. Foi un partido físico, un partido que ali o Arenteiro se cadra foi dos pros que lle poña a Jardier, que se cadra non quixo ler moi ben ese partido, porque quixemos xogar ali ao fútbol e ali nese campo era totalmente inviable. Espero que o Arenteiro non note moito a baixa de Martín Solar no centro do campo, porque é un xogador vital para nós, para mover o balón rápido dun lado ao outro, tocala, e o Sestao vai nos poñer un partido físico, presión moi agobiante, creo que vai ser un partido complicado, pero creo que o Arenteiro vai quitar o partido sin problemas, vamos ganar. Pois eu estou de acordo contigo, pero vai costar, eu penso que... costar, claro que vai costar. Vai costar moito, porque é un equipo, non me fío nada deste tipo de partidos que vimos de euforia, de xúbilo, de que dis tú, joder, chegamos e temos esa ocasión de seguir reafirmando eses postos, pero bueno, eu sei que o corpo técnico e os xogadores
aínda que seguramente xa se está palpando ese ambiente de cousas grandes e de facer algo histórico, seguro que saben que hai un rival diante que non vai ser doado, non, Vos, Darío? perdona, antes Nada, de unha nada, pregunta di. rápida, vos podedelo saber mellor. Sabemos se hai, ou sabedes se hai psicólogo ou algún tipo de, digamos, de especialista médico nesa disciplina en Club Deportivo Arenteiro? Que eu sepa, Coido non. que oficialmente coido Psicólogo e que non. Jardiel. Psicólogo e Porque Jardiel. porque se non o hai, e se é Jardiel, o que hai que facer é realmente canalizar este estado de ánimo, este xúbilo e convertilo en enerxía positiva ao completo. Non sei se é unha perspectiva moi inocente pola miña parte ou se realmente hai máis cousas detrás disto, pero eu penso que despois da vitoria contra o Barcelona, e vos seguramente tamén vistes os vídeos en Twitter no vestiario, eso non era alegría, era xa No, casi eso estaban posuídos, era éxtasis absoluto. Pois eso é esa a enerxía, chegada de Mangel e Diego é bestial, claro, eso como mesmo, estrellas del rock. esa enerxía hai que canalizar, refírome. Os xogadores, acabar o partido, máis de un, seguramente veuse invencible. Entón, Xa os eso, parará pois, Jardiel, xa os parará Jardiel, xa xa o Jardiel xa os poñerá no seu sitio para que non... Ás veces tamén a euforia si está bonito ao acabar o partido, expresar aí alegría, saltos, pero despois ao acabar, ao empezar mañá a entrenar, xa Jardiel xa dirá, hasta aquí, agora vamos a non, pensar no Sestao. aí podes ter razón. A mí sorprendeume, pensei que Jardiel iba a estar máis eufórico en rol de prensa e tivo un tono moi Moi, sobrio, un tono moi serio, moi correcto. Jardiel ten claro cal é a forma de proceder, digamos. Eu penso que está focalizado. Tamén é un adestador que en continuas reglas de prensa non se lleve ter moitos altibaxos de signos de expresión, non? Ou de alterarse na derrota unha victoria, non? E creo que é unha liña que leva marcada Rajatabla, moi sí. clara, non? Excepto, creo que fora o día de Amorebieta ou de Bilbao B, que comentáramos aquí, que o veíamos un pouco, non, como decepcionado, que Bilbao, penso comentaba que foi, sí. Que comentaba a palabra falámoslo decepción. aquí, sí. No, Milito, eu creo que o día que eu vi un peor a Jardiel foi o día que xugamos aquí contra o Barça B. Se te acordas ben, na rueda de prensa, sí. Te acordas que dixo na rueda de prensa que dixo é increíble que se perdera este partido, que non se quitara nada, que nos 20 minutos foi o día que máis, como digo, máis triste, máis, non sei, así unha impresión que diume moi que non estaba contento. Que non estaba contento. Pero en general Bueno, a filosofía esa de non somos tan malos na derrota, non somos tan bons na vitoria, penso que é o sello do míster, e a verdad que de momento vai nos ben, así non hai moito máis que engadir. Sí, non hai nada que decir. Bueno, pois xa que comentamos un pouco que son as claves do equipo do Sestao, non? Un equipo que vai xogar sobre todo buscar moita conta e poñer moitos balóns, seguramente sairán con dous dianteiros centros, non? Como son Echaniz e Aznar, que eu coido que van salir os dous, son xogadores moi fortes físicamente e seguramente as bandas moi marcadas, non? Sobre todo nesa banda esquerda con moito perigo do Esdoirún, de Córdoba, xogador que tamén nos vacunou no partido de ida, e que, bueno, que creo que aí vai haber que ter moito dominio de balón, moito control, estar moi atentos ás posibles contraataques do equipo vasco, e por parte do Arenteiro que agardamos nese 11, ca baixa obligada de Martín Solar, que todos coñecemos. Eu creo que vai ser o único cambio. Solar por Cruz. Cruchi. Pois pode ser, seguramente, porque despois a outra opción que sempre manexábamos era o Baselga ou Enol, a ver quen quita a Baselga ahora do 11 titular. É que... Claro. Os tres problema, pero... Os tres de arriba creo que van ser os mesmos, eu creo. Aí onde pode ser que... Incluso Pascu por Enol, pero como quitas a Pascu despois dos goles que fixo? A Pascu non o vas quitar do 11 titular. A duda miña é o quen vai acompañar a Tarsi. A miña duda. Non, eu penso que non hai...
Eu penso que aí non hai dúbida, me parece. Bueno, non sei, bueno. E Quen pois crees que agora- poida entrar se non é o bo do Mariñeiro de Moaña? Espera, que se cadra Jardial sorpréndenos con algunha sorpresa. Quen sabe? Vicente Esquerdo. Sí. Tú estás a morriña, tai. Sí. E no lateral direito, porque Jordan aí leva partidos que non está como estaba no principio da temporada, da tempada, non Sí, está, sí, non, está se cal- Nós Non estamos sei se é falando polo- diso, non pero sei se- Borge, a segunda parte xa o dixeches tú tamén. Borge sufre moito outro día. Sí, sí. Sí, pero Sí, eu eu penso creo que que- foron esas dúas primeiras accións. Despois Sí, no, falla despois bastante. está correcto. Despois, Salir... Sí, pero como sacudes eles esas... como xogan con dous, como quen di, con dúas puntas, dous delanteros centros, espera tú que non hai algunha cousa por aí, Sí, pode ser unha variante que poida xogar Borge. A parte Jordan, Porque ele vai ser un Non, fútbol que- moi directo, E o Sesta vai xogar un fútbol moi directo. sí, que non é un motivo de deixalo no banco. Creo que un No. pouco o tema dos minutos está latente. E, bueno, un xogador que está recibindo xa o ano pasado, pero está recibindo moitos cartos amarelos. O do outro día xa foi o oitavo. E quizás o mellor pode ser unha rotación que se poida dar. Xogando na casa e tendo que atacar, non creo, en principio. Eu estou de acordo con vos en comentar que a diferencia de Peña, que o mellor ve un pouco máis de algunha outra opción, creo que Cruz vai ser o sustituto de Solar. Creo que é o sustituto de Solar hoxe en día na plantel, porque creo que non hai outro xogador que poida asumir ese rol ou esa posición. Que eu, claro, Enol non sei como estará físicamente, pero deixar no banco Enol tamén é unha tremenda, non sei, temeridade, non? Por así Sí, decirlo. Pois xogamos con 12, que che parece? Pero a quen Claro. sentas? Que o problema é quen sentas. Vas sentar a Pascua. Xa, Vas sentar a Cuellar. Xa, No, a vas sentar a Cuellar, Baselga. a Cuellar non se pode sentar, ese xogador Claro, ten que Para min, as dúas opcións que manejamos aquí. Cruz, penso que vai xogar por Solar e logo mellor no lateral dereito, pois aposta por Borja en vez de Jordan, que Jordan penso que está bastante tieso de pernas últimamente. Ou pode poñer a Curro, quen sabe. Aquí... De que de lateral dereito, Bueno, non creo, non. Bueno, No medio centro únicamente, non? Disque. Sí. sí, pero vas xugar con dous medios centros moi parecidos, Tarsi e Curro. Claro. Eu penso que Eu creo o que- dono Sí. o dono da posición 8 do sábado ten nome e apelidos, senón é outro que Adrián Cruz. Eso non chamamos Dono- a federación e quitámoslle unha tarjeta a Martín Soler e xa está. O dono será Cruz, pero a porriña calé, Milito, para o sábado, as 4. Exactamente. Pois mira, Tú 2-1. Dixeche 2-1. 2-1, vale, porque dixeche antes si rotundo a playoffs e confiante no partido, 2-1. Sí, 2-1. 3-1. Pois eu penso que Diego vai volver a ter a portería a cero e imos gañar 2-0 con doblete do comandante Baselga. Joder. Ata Pois digo eu- goleador. Dios, eu volto á senda do unocerismo. Unocerismo Tamén válido. Bo de Luis Fernández, vou dicir que marca neste partido. Aí ao final, vai ser un final de partido trepidante. A verdade é que o bo de Luís tense que enchufar un Confío no pouquiño máis. Confío no señor Fernández. O outro día tuvo aí unha que lento. Ou hai unha lentísimo, Uf. aí lentísimo. Dios. Casi son o máis rápido que el, non é por nada. Dios, que ese balón tenlle que pegar Na primeira, a primeira. Yo O que normal- dixeche ti, o normal Darío. neste- O ti dixeche ti, que lle cae unha perna boa. Claro, é que o normal é que se anticipe, o mítico de se llenó de balón, non a mítica frase. O normal é que lle pegase tan sin pensar que igual se lle fose fora, non? Sabe, a mítica acción de que lle queda o balón morto é ese detalle, que lle queda o balón pa perna boa, para darlle a dereita de primeira, e deixa o pasar como acomodándose o balón para a izquierda. Entón non sei. Eu creo que aí estuvo un pouco a lentitud, non? Que cando se deu conta tiña na perna izquierda, non. Bueno. Pero eu confío que este sábado mañá. Pois o galla, eu filmo xa o teu resultado, Darío. Firmamos ganar e acabouse. Punto. Bueno, non sei se xa para ir finalizando o programa e o tema do partido, que xa, desgranámoslo bastante, non? Penso eu.
Non sei se tocará algunha outra promoción para o sábado de Entroido, para entradas e demais, que se vexa... E que creo que o apoio é fundamental o sábado. O sábado ten que ser unha auténtica caldeira, Espiñedo, que non pode ser de outra forma. O sábado, día do clube. Ti que crees, Peña, que vai pasar o sábado nese aspecto? Home, eu Que creo vai responder a xente? a afición vai responder a máis a sábado de xa casi de Antroido, de Carnaval, e xa verás tú, eso vai estar o campo atestado. Sí. Además, Veremos algún disfraz exótico no tempo. Pode ser. Se caben Melania e Trump, que andan moito por aí, sei que xa. Sí. Hostia. Pode ser calquera cousa. Vai haber que tomar unhas capturas o sábado, así indiscretas. Sí. Bueno, pois pois nada, nada. Creo que quedou un programa bastante completillo, non sei se tedes algo máis que decir. Sí. Bueno, xa empezamos un pouco, que normalmente acabamos cos resultados tanto do femenino como do Promesas, pero xa os dimos o inicio. E bueno, non sei se tedes algo máis que engadir. Bueno, Nada para acabar rápido o que dicíamos dos filiales, dos cedidos, gol de Marquitos, ca Sociedade Deportiva Compostela nunha derrota contra o filial do Racing de Santander 2 en San Lázaro, que acabou ca destitución do míster do cuadro compostelán. Berardochi penso que non xogou. Tiago penso que partía no banquiño, non? Contra o Bergamo. No, titular, Tiago. Sí, titular, na vitoria. Na vitoria en Laredo, no campo nomeado despois de Amavisca. Que máis temos por aí? Falta non. Tiago, Marquitos e Berardochi. Por eso, Marquitos sigue sendo importante no Compos, pero non remontan o bo. Chega Luisito agora a ver que pasa. A ver que pasa. Te enteraches desa nova, non? De Peña de Luisito colle os mandos do Compostela. Un adestrador que pestas circunstancias sempre intenta sacar os equipos o mellor, xa é un adestrador xa con moito recorrido, xa estuvo moitos equipos por aí adiante, tanto no Ourense, no Pontevedra, no Arosa, creo, ahora o Compostela. Un especialista. O apagafogos, o bombeiro. Xa para pechar, eu vin un tuit, que cando se empezaba a rumorear de que a xente quería Luisito, vin a un usuario de Twitter, ou de X, como diera de chamar, que me fixo recordar unha frase histórica, non? Que era algo así como ni en pintura. Que me fixo, recordaron Me he hecho un flashback. Sí, un flashback. Recordos de Vietnam. Que bueno. Bueno, dende aquí, ahora que sacaches o tema do Compos, de Luisito e demais, pois mandarlle todo o meu ánimo á xente do Compos, que non merece pasar por estas, e máis agora co que lle ven. Así que nada, ánimo e a ver se consiguen os obxectivos. Milito, tú ánimos, eu... No. Aquí non son políticamente correcto. Según o que irás mirar. Eu igual ca Peña, desexolle o millor a Marquitos, pero o equipo non pode empatizar ca Compostela. Bueno. Quedan claras as posturas. Bueno, pois nada máis. Estuvo moi interesante. Pois nada máis. Exactamente. Bueno. Pois nada. Vémonos o miércoles aí na Ser, na tertulia, e vémonos o sábado en Espiñedo, seguro que nos sabemos ver. Hai que mirar que facemos o lunes que ven, Porque... Lunes de Entroido... Temos que debatilo. Disfrazados. Tenemos que debatir, a ver que facemos. A ver quen chega mellor de todos. Facémolo domingo a noite, sin problema ningún. Ainda peor. O domingo a noite xa te digo ahora mismo que non podo. Esta xente gusta máis o carnaval con tonto un lápiz. Vamos a ver, que estamos de broma. Bueno, falaremos, pero sen programa non quedades, non vos preocupedes. Exactamente. Pues nada, gracias Peña, gracias Carlos, gracias Milito. Vémonos. Gracias a vos por invitarme. Peña, chao. Gracias. Cariño. Arroba dago kantauri
Ni su taza